Que historia nos apetece contar con este proxecto? Pois a de 6 artistas que naceron na década dos anos 50, comezan a despuntar nos anos 80, cando deixamos atrás, como diría Linda Nochlin, os contos de fadas, dámonos conta que a arte non é libre, non é unha actividade libre e autónoma, non que desenvolven individuos superdotados, senón que está anclada nunha situación social. Estamos falando dun proxecto que non construíu a traxectoria destas artistas. Esta traxectoria existía desde hai moito tempo. Por eso non hai nin heroicidades nin vitimismo, só talento. Un obxectivo importante deste proxecto é poñer en valor as obras, as trayectorias das nosas artistas, mostrando realidades que normalmente soen ser silenciadas, como pode ser o cotiá, o privado, o mundo dos cuidados. Convídovos a que vos acheguedes ao Gaiás para visitar unha exposición que merece ser visitada, contemplada e, sobre todo, polas extraordinarias artistas que forman parte dela, que son, en realidade, as verdadeiras protagonistas deste proxecto.